Moi boas tardes, señoras deputadas, señores deputados. Gracias por a súa asistencia a esta comisión. Un día xa de brao, pero creo que merece a pena porque vamos a tratar asuntos que desde logo teñen moito que ver ca cultura e que é importante que se traten e que se discutan na medida posible pois que cheguemos a acordo. Sin máis, comenzamos co orden do día da comisión correspondente ao 19 de xullo de 2018. O punto número 1 é a ata anterior, correspondente á ordinaria do día 21 de xullo de 2018. Creo que todos vostedes teñen coñecemento de ata, tuveron acceso a ela e, por tanto, se non hai ningún erro ou algo que advertiran que non... De todas formas, que han levantado até o señor secretario e, por tanto, nada temos que decir, pero pode haber algún erro ou algún voto que non fora como aparece na ata. Se é como creo que é, pois sometemos a votación e se non hai ningunha expresión en sentido contrario, entendemos que aprobamos por unanimidade. Ben, pois moitas gracias. Pasamos ao punto número 2, que é a aprobación da programación anual da Escola de Artes e Oficios correspondente ao ano 2018. Señor secretario, lle rogaría que fixese un breve recorrido por o tema da programación para que... Sí. Gracias, presidente. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, como todos os anos, por estas datas, trataríase un pouco de aprobar a programación da Escola de Artes e Oficios da Deputación para o vindeiro curso de 2018-2019. O contido da proposta xa foi trasladado a todos os membros da comisión e trataríase de aprobar, por un lado, a programación anual, coas accións formativas que aparecen na proposta, o calendario das mesmas, prazo e procedimento de inscripción para participar nas ditas accións formativas e os precios públicos para participar nas ditas accións formativas. Lembrar que pasa pola comisión informativa, se ven a competencia para aprobación está delegada na Xunta de Goberno, polo que, unha vez que se xa dictaminado, o competente para aprobar, si procede, esta proposta sería a Xunta de Goberno da Deputación. Bueno, pois, se algún membro dos grupos quer intervir para algunha aclaración ou a súa opinión, pois teñen a palabra. Se non, eu, por a miña parte, decirlles que é un éxito o número de participantes e tanto, teño que decir, tanto alumnos, alumnas, como as persoas que imparten, pois desde logo é para estar satisfeitos e para que esta actividade medre cada día máis e que se lle dé resposta á demanda de moitísimas persoas que, sinceramente, pois creo que é un bo servizo que presta esta institución. Nada máis, sometémolo a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moi ben, pois moitas gracias. Queda aprobado os votos a favor do Grupo Popular. O punto número 3, a moción do Bloque Nacionalista Galego respecto ao topónimo Ourense. Ten a palabra o señor deputado do Bloque Nacionalista Galego para expoñer canto crea convinte relacionado coa moción que presenta. Moitas gracias, presidente. Boa tarde a todas e a todos. Ben, a exposición de motivos é suficientemente extensa e ben recollido todo o que é a legislación a respecto de onde se fixa e como e cando se fixou a nosa toponimia, ben tamén, ditámenes ou recomendacións de organismos internacionais que promoven a defensa e a preservación das culturas, sobre todo as culturas minoritarias ou minorizadas, tradicións, etc., idioma. E ben bastante ben, eu creo que ben bastante ben explicado, supoño que xa é de coñecemento de todos e de todas, de todos os xeitos. Traemos esta moción porque, logo de máis de 30 anos da aprobación da lei que establecía os topónimos de Galicia, que establecía claramente que os topónimos de Galicia terán como única forma oficial a galega, pois seguimos asistindo, neste caso, recientemente, habitualmente, bastante recurrente escoitar falar de Ourense, La Coruña, Sanjenjo, de forma generalizada,
Pero, bueno, esta moción ven máis ao fío de que últimamente, pois, volveu a vir a polémica porque a RAE, a Real Academia Española, pois, deixa ben claro, cando se lles pregunta, que, salvo en textos oficiales onde é preceptivo usar o topónimo galego, pois, en textos escritos en castelán, debe emplearse o topónimo castelán. O xentilicio para todo tipo de textos, incluídos os oficiales, é orensano. Nos pensamos que precisamente nesta doutrina da RAE, que permanece refractaria a todas as peticións que se lle fan e que sigue mantendo este criterio, está no orixen de moitos outros males, que, por exemplo, tamén nos explicamos aí na exposición de motivos, que a Wikipedia tamén recolla nos artigos onde falan dos nosos povos ou da nosa historia ou as formas que recolle da nosa toponimia son, aí poñemos algún exemplo, son absolutamente chamativas. O mesmo pasa no caso de Google, co caso concreto do Google Maps, onde é moi curioso que se, por exemplo, tes o navegador configurado nun idioma que non sea o español, vas a ver os topónimos orixinais e reais en galego, e, sin embargo, se tes o teu navegador navegas co idioma español por defecto, pois xos vai a deturpar e che vai a poner estas versións que a todos nos chaman a atención. Entón, en definitiva, nós o que pedimos é moi sinxelo, e é volver a dirixirnos especificamente neste caso á Real Academia Española para exixirlle que en cumprimento da legalidade vixente figure para o seu uso tanto na esfera do público como do privado Ourense como único topónimo recoñecido. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. O señor deputado ten a palabra algún outro grupo si quer intervir. Pois, se ningún grupo quer intervir, pois sometémoslo a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moi ben, pois moitas gracias. Pasamos ao punto 4, moción de urxencia. Teño que decirlles e pedirlle disculpas porque é un tema máis ben técnico e que é convinte traelo aquí. Non foi porque non a miña vontade, desde logo teñan a seguridade de que figurase no orden do día, pero seguro que o señor secretario houve cousas que houve que ir pulindo para que chegase o día de hoxe. Por lo tanto, como é un tema que é convinte sacalo adiante por o tema de matrículas e demais, e temos o mes de agosto, corríxame, señor secretario, se non é así, que non vamos a ter comisión, en principio, salvo unha extraordinaria e por alguna razón que o xustificase a súa urxencia, pois por iso ven como urxente. Sinceramente, pois é, como outros anos, explicar a programación. Non sei se ten algunha cousa que pudera cambiar, pero basicamente é o mesmo cos anos anteriores. É da Escola de Gaitas. O señor secretario, se fai o favor, lle pido que faga un repaso. Votamos en primeiro lugar a inclusión por el trámite de urxencia. Perdón, ten razón, señor secretario, perdón que os deben. Primeiro, temos que votar, como non pode ser de outro xeito, por unha cuestión de legalidade, a inclusión, a urxencia para tratar a moción. Antes de explicar, non tería sentido poñernos aquí a explicar o contido da moción si rechazamos a súa inclusión no orden do día para o seu debate. Votos a favor da inclusión? Moi ben. Pois vai o meu agradecemento por a postura de todos os grupos por aceptar esta inclusión e que desde logo que mostra o interés que temos todos en que as cousas vayan. Pois se fai o favor, señor secretario, unha vez que está xa foi aprobado o tratamento da moción, pois que lle agradezo que pase unha... Sí, igual que no punto segundo da orde do día, trátase neste caso de aprobar a programación anual de prezos públicos da Escola de Gaitas desta Deputación para o vindeiro curso 2018-2019. En primeiro lugar, aprobase o contido da programación coas sancións formativas que aparecen detalladas na proposta da presidencia que foi remetida a todos os deputados e deputadas desta comisión, o calendario das súas actividades, prazos e procedimentos para inscripción e, en último lugar, os precios públicos. Igualmente, lembrar, como no caso anterior, esta competencia topase delegada polo Pleno na Xunta de Goberno, polo que, se resulta dictaminada favorablemente esta proposta, o órgano competente para a súa aprobación sería a Xunta de Goberno da Deputación. Moitas gracias, señor secretario.
Teñen a palabra os señores e señoras diputadas por se algún dos grupos membro dos grupos quere intervir. Se non fose así, sometemos a votación. Bueno, sometemos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois moitas gracias. Pasamos ao turno de rogos e preguntas. Teñen a palabra os señores deputados e deputadas para facer un rogo e despois unha pregunta, se quixesen facer. Bueno, pois, se ninguén ten ninguna cosa, veremos no día do pleno, pero non obstante, desexolles que teñan un bo brao, que disfruten das vacacións, aqueles que teñen a posibilidade de que as circunstancias profesionais o permitan, e se non veremos aquí na comisión de setembro, salvo que algunha razón de urxencia nos levara a ter que convocar unha comisión extraordinaria. Agradecerlles unha vez máis a súa presencia e a súa colaboración na comisión. Nada máis e moitas gracias.